Xa en 2016, o Pleno de Ribeira debatera a proposta de retirar os nomes das rúas Miguel Rodríguez Bautista, Diego Delicado e outras figuras relevantes durante a ditadura franquista. Daquela a moción non saíra adiante con 11 votos en contra e 10 a favor, polo que os nacionalistas decidiron volver a presentala. Por eso no BNG creemos que hai que cumplir a Lei de Memoria Histórica e por eso levamos a este Pleno outra vez máis unha moción para que se cambie o nome das rúas Diego Delicado. Como saben, foi un destacado falangista, participou no golpe de Estado e foi presidente da Diputación da Coruña, para que se cambie, se lle quiten as honras ao exministro de Obras Públicas, Fernando de Tangil, conde de Vallellano, a Aguilar, que era o seu subsecretario de Obras Públicas, estaba aquí en Galiza tamén, e que se saque do Rueiro o exalcalde falangista, prototipo de alcalde falangista de Galicia, Miguel Rodríguez Bautista. A proposta, xa cando se presentou inicialmente e agora novamente, levantou unha gran polémica en Ribeira, xa que son moitos os que defenden a figura do exalcalde Miguel Rodríguez Bautista, mentres que outros consideran que non poden manterse as honras a mandatarios vinculados co franquismo. Os que as rúas teñen que recoller ese espírito democrático e de exemplaridade que merecen pois ter o noso rueiro. Pero ademais diso, Ribeira ten que facer os deberes que ten pendentes aínda a día de hoxe. Non é lóxico que persoas que se dignataron tanto na ditadura e que foron colaboradores necesarios para a represión que se aplicou en Ribeira, no noso concello, en Galiza, pois estean aínda no rueiro. Haberá que agardar o pleno ordinario deste mes, no que, se non hai cambios de última hora, se debaterá a moción na que os nacionalistas propoñen cambiar a denominación da rúa pola de Heroínas de Sálvora ou Xoxaneira Vilas.